Ben, pois eu vou vos a falar da estimación non paramétrica de rexións de elevada densidade no contexto direccional. É un traballo conxunto coa profesora Rosa María Crujeiras do Departamento de Estadística da Facultade de Matemáticas. É un traballo que vos vou a presentar en dous bloques. Imos a falar un pouco da estimación de rexións de elevada densidade no contexto euclidiano, que é o caso que se tratou na literatura de forma máis común. Para ilustralo, vou-vos a presentar un conxunto de datos de leucemia que analizaremos brevemente e despois o que imos a facer é trasladarnos do contexto euclidio, é dicir, cando os nosos datos están distribuídos sobre a recta real, sobre o plano R2 ou sobre o espazo R3, ao contexto direccional, é dicir, imos ver como estimar estas rexións de elevada densidade cando xa os nosos datos se distribúen sobre o círculo ou sobre, por exemplo, a esfera unidade en R3. Para ilustrar ese caso, vou-vos ensinar dous conxuntos de datos reais, un que ten que ver con ángulos ou orientacións de pulgas de praia e o outro son datos sobre a esfera do globo terráqueo onde vamos a estudiar a distribución dos terremotos. Entón, imos empezar, como vos dicía, co caso do espazo euclidio. En concreto, imos a ter datos sobre o plano. O que imos a ter son coordenadas xeográficas de casos e controis de leucemia referidas ao noroeste de Inglaterra. Fixadevos, estes son os nosos datos. Vedes que en B e en C teño a mostra de casos de leucemia diagnosticados nesa zona entre 1982 e 1998. En C teño a mostra de controis. Entón, unha pregunta que sería interesante responder é saber se a distribución dos casos e dos controis é ou non a mesma. É dicir, concretamente, interesaríame saber se as zonas onde están os casos máis concentrados se corresponden ou non coas zonas onde os controis ou a poboación se encontra tamén máis concentrada. Ou, polo contrario, existen zonas onde a incidencia da leucemia é curiosamente elevada sen corresponderse con concentracións altas da poboación. Entón, esta cuestión pode ser respondida desde a estimación de rexións de elevada densidade. Entón, este tipo de rexións non é máis que estimar as modas, se queredes, da función de densidade destes datos que eu vos mostro aquí. Por suposto, normalmente só imos ter a mostra dos datos e descoñecemos cal é esa función de densidade f que imos a ter que estimar ou reconstruir. Entón, formalmente, dada unha mostra de puntos de un vector aleatorio X, de acordo, que toma valores en RD, pensade que no caso da leucemia estamos no plano R2, definimos o conxunto de nivel T como conxunto de puntos onde a función f de densidade, que imos, como vos comentaba antes, xeralmente descoñecer, supera o valor T establecido. Que ocorre? Se eu fixo T con valores suficientemente altos, o que vos dicía, vou a estimar as modas desa función de densidade. Pero escoller ese valor T para o usuario é un problema porque non temos un valor de referencia, entón é normalmente preferido na literatura que o usuario fixe un valor tau entre 0 e 1 e o que se define é asociado a ese tau un conxunto de nivel que chamaremos rexión de elevada densidade. É ese conxunto L de tau que aparece aí en vermello, é dicir, serían os conxuntos de puntos no espacio euclidio onde a función de densidade supera o valor dun umbral que chamaremos agora f de tau. Está asociado a ese tau que fixou o usuario. Como? Bueno, de forma que garanticemos que o contido en probabilidade dese conxunto L de tau sexa, polo menos, 1 menos tau. Deste xeito non temos que seleccionar o nivel T, simplemente temos que dar o valor de probabilidade que queremos que satisfaga o noso conxunto, non? Entón, fixadevos, poñovos aquí un caso onde eu coñezo a densidade F, é unha densidade trimodal que toma ou distribuída, se queredes, na recta real, en R, de acordo? E o que fixemos foi representar as rexións de elevada densidade para tres valores distintos
do parámetro tau. Se eu tomo valores de tau suficientemente próximos a cero, fixadevos que vou ser capaz de estimar o soporte de toda esa densidade, porque no caso de tau igual a 0,25 son capaz de detectar todas as modas desta densidade. Se subo tau convenientemente, entón o contido en probabilidade, fixadevos, é 1 menos tau, baixa, e o que fago é estimar só as modas máis grandes desa densidade. Como se aborda na literatura a estimación de rexións de elevada densidade como vos acabo de comentar no caso euclidio? Ben, o normal é que só teñamos como única fonte de información os puntos da mostra. Pensade nos nosos casos e controis de leucemia. Non coñecemos nada máis acerca desa función de densidade a partir da que se xeran os datos. Entón, en ese caso, hai que escoller a metodoloxía plugin. Existen outras situacións que se consideran na literatura onde podemos ter información sobre a forma das rexións a reconstruir. Nese caso, tendríamos métodos que son os de exceso de masa ou a metodoloxía híbrida, pero que aquí non nos interesa. Como vos decía, imos a supoñer que a nosa única fonte de información é a mostra, os puntos da mostra. Entón, en ese caso, a metodoloxía plugin propón reconstruir a rexión de elevada densidade que chamamos antes L de tau deste xeito, simplemente reemplazando F por Fn, donde Fn é un estimador, unha reconstrucción da función de densidade que vos comentaba antes que descoñecemos. Sabemos que ese estimador depende fortemente da matriz ou parámetro ventá que debe ser seleccionado de forma axeitada e reemplazamos o valor do umbral F de tau por un estimador do mesmo calculado a partir dos puntos da mostra e do estimador da densidade tipo núcleo que vos expoño aquí. Ese estimador do umbral pode ser calculado empregando o método que Hifman propuxo no ano 1996, que calcula simplemente o cuantil tau da distribución empírica do estimador tipo núcleo da densidade avaliado sobre os puntos da mostra, de acordo? Entón, deste xeito, seríamos capaces, só a partir dos puntos da mostra, de reconstruir a correspondente rexión de elevada densidade fixado tau en 0,1. Ben, no caso da leucemia, o que fixemos foi estimar cos métodos plugin as rexións de elevada densidade para distintos valores de tau. Fixadevos, o que vos mostro aquí é o valor de tau igual a 0,05, prácticamente reconstruo todo o soporte desa distribución dos datos nos casos e nos controis, pero a medida que vou aumentando tau, fíxome que as dúas modas dos casos e dos controis están nas mesmas zonas. Sigo subindo o valor de tau para estimar as maiores modas das dúas distribucións e o que podemos ver é que mentres que a moda maior, a máxima concentración dos datos de leucemia de casos está nesta parte noroeste do mapa, a poboación se atopa concentrada no sur do mapa. Ben, curiosamente, esta parte noroeste da rexión que vos estou mostrando é unha área industrial con elevados niveis de contaminación e polución que puidesen estar relacionados efectivamente coa elevada incidencia da enfermidade nesa zona. Entón, o que Rosa e máis eu intentamos facer agora é pasar do contexto euclidio ao contexto direccional, que é algo que non foi considerado de forma tan xeral na literatura. Entón, pensemos que agora temos datos distribuídos no círculo. Isto é o que ocorre coas orientacións de pulgas de praia que vos vou a mostrar agora. Foron datos recollidos dun experimento realizados nunha praia de Túnez e aquí vos mostro as dúas especies de pulgas que se consideraron nel. Ben, podedes atopar máis datos nesa referencia que vos deixo aí de Scapini do ano 2002 e o que fixo Scapini e outros foi, utilizando modelos de regresión, chequear se as distintas condicións ambientais tiñan algún efecto na orientación das pulgas. Ben, tomáronse orientacións cambiando o momento do día, tarde, mañá e noite, cambiando o mes, abril e outubro, cambiando o sexo das pulgas, macho e femia, e en concreto o exemplo que vos mostro aquí, o que imos a ver é se efectivamente o momento do día lle afecta o comportamento das pulgas. Pois fixádevos, para unha desas especies, concretamente a especie Saltator,
Mostro vos os ángulos, as orientacións, ou se queredes os puntos sobre o círculo que se recolleron na mañán para a esquerda e pola tarde na dereita no mes de abril para a especie macho desa pulga. Entón, que podemos ver? Bueno, pois podemos ver que, por exemplo, en torno ao ángulo pi cuartos, que se corresponde cos datos recollidos pola mañá, temos aí unha concentración de datos que posiblemente fará que estimemos unha rexión de elevada densidade con unha moda que apareza aí. Sen embargo, é algo que non ocorre no ángulo pi cuartos correspondente ás medicións tomadas pola tarde. Vale? Entón, parece que sí que efectivamente o momento do día puidese xogar un papel significante na orientación das pulgas. É unha forma alternativa, empregando a estimación das rexións de elevada densidade, de chequear se estes factores afectan ou non o comportamento dos animais. Se temos datos na esfera, bueno, pois gustaríanos tamén poder estimar cales son esas rexións de elevada concentración. Poñovos como exemplo os datos dos terremotos de media e alta magnitude ocorridos entre outubro de 2004 e abril de 2020, e que podedes atopar, que están disponibles nesta web que vos enlazo aí. Que nos interesaría? Pois interesaríanos detectar aquelas áreas que son especialmente de risco na ocorrencia dos terremotos. Ben, entón, vamos intentar nesta transparencia formalizar o que é a definición dunha rexión de elevada densidade xa non no espazo euclidio, senón na esfera unidade de dimensional, vale? Entón, como antes, agora chámolle ISUN a miña mostra de puntos dun vector aleatorio I, neste caso distribuído sobre a esfera unidade, que chamo S de menos 1, e defino de forma análoga o conxunto de nivel T. Fixadevos que a definición é prácticamente a mesma, simplemente reemplacei RD pola esfera unidade, a función de densidade F dos meus datos agora é unha función de densidade G definida sobre a esfera unidade e o nivel sigo lle chamando T. Como antes, seleccionar o valor de T é un problema para o usuario, por tanto, preferimos definir o que é unha rexión de elevada densidade asociada a un valor de probabilidade tau entre 0 e 1. De acordo? Exactamente igual que antes, simplemente reemplazo o meu umbral f de tau polo correspondente g de tau que me garantice contido en probabilidade polo menos 1 menos tau. Entón, mostrovos aquí, no caso en que coñezamos a densidade F, que, como vos digo, suele ser descoñecida, como ocorre no caso das pulgas ou dos terremotos, a estimación non, mostrovos os conxuntos de nivel teóricos ou as rexións de elevada densidade, se queredes, para distintos valores do nivel tau. Entón, vemos que a medida que eu aumento tau, quédome coa zona de maior concentración dos datos, fixadevos que paso de unha rexión máis ampla a unha moito máis pequena, de acordo? Estas densidades que vos mostro aquí podedelas atopar no paquete de R NPCirc, é material que está disponible en R. Aquí mostrovos unha densidade con 4 modas, de acordo? Fago o mesmo, estimo os conxuntos de alta densidade para distintos valores de tau e fago o mesmo para esta densidade que tamén ten 4 modas, pero podedes ver que se tomo tau suficientemente alto, unha das modas deixa de aparecer, de acordo? Simplemente esa rexión de elevada densidade estaría formada por 3 componentes conexas, non? Ben, no caso esférico, é posible tamén atopar densidades definidas sobre a esfera, neste caso son densidades que nós mesmos programamos utilizando os paquetes de R, Move, MF e Directional, de acordo? E o que fixemos aquí foi representar con cores os conxuntos de nivel asociados aos distintos valores de tau. Fixadevos que, por exemplo, estas últimas que vos mostro aquí son trimodais, pero presentan a configuración das modas de forma distinta, non? Entón,
Como se reconstruirían se só temos mostras de puntos, pensade na mostra das pulgas, na mostra dos terremotos, os conxuntos de nivel desde a perspectiva plugin ou as rexións de elevada densidade. Ben, pois igual que antes, simplemente imos reemplazar na definición da rexión de elevada densidade G por un estimador non paramétrico da mesma, que chamo neste caso G de n, e vou a reemplazar tamén o umbral G de tau por un estimador do mesmo que pode ser calculado usando tamén o método de Huffman proposto no ano 1996. Entón, como antes, temos un estimador da densidade que depende do parámetro ventá e debe ser seleccionado de forma axeitada e, de feito, neste artigo que Rosa e eu temos subido en Archive, podedes atopar un novo selector de ventá específico para as rexións de elevada densidade que propoñemos. Podedes atopar aí todos os detalles. Entón, que fixemos? A partir das densidades que vos mostrei antes, xeramos mostras de tamaño 250 para cada unha delas e a partir desas mostras o que fixemos foi calcular o estimador non paramétrico da densidade. A partir dese estimador non paramétrico que vos mostro aquí con cor gris, vale? Son esas curvas en cor gris que aparecen por aí, e reconstruímos ou estimamos as rexións de elevada densidade para distintos valores de tau. Fixádevos que, mentres que a curva teórica no terceiro dos exemplos ten 3 modas, con ese tamaño de mostras só somos capaces de reconstruir 2 delas. A terceira escápasenos, non somos capaces de captala. Deberíamos quizáis de aumentar o tamaño de mostra ou probar con outro selector de ventá. ¿Sí? Ben, no caso da esfera fixemos exactamente o mismo. A partir de mostras de tamaño 2500 xeradas desas densidades esféricas, intentamos reconstruir as rexións de elevada densidade. Para iso usamos o paquete directional para estimar non paramétricamente a densidade a partir dos datos e vedes que somos capaces de reconstruir bastante decentemente esas rexións de elevada densidade. Ben, entón, por último, vou a rematar aplicando a estimación deste tipo de conxuntos os exemplos que vos presentei previamente, de acordo? Ben, fixádevos, mostrobos aquí dúas rexións, a rexión 1 e a rexión 3, que se corresponden con orientacións das pulgas simplemente cambiando os meses. No 1 teño o mes de outubro e na rexión 3 referida ao mes de abril. Podedes ver que mentres aparece unha moda no primeiro caso entre pi e 3 pi medios, esa moda non figura, vale, para o valor de tau igual a 0,8 no caso de que as medicións se realicen no mes de abril. Por tanto, somos capaces de ver, neste caso, que efectivamente o cambio do mes nas medicións das orientacións das pulgas parece ter algún efecto. Ocorre o mesmo co momento do día. Fixádevos, no caso 2 fixemos as medicións pola tarde e noite. Sen embargo, no caso 3 fixémolas pola mañá. Que ocorre? Bueno, pois que as modas máis grandes desas densidades volven a estar localizadas en zonas diferentes, mentres no caso 3 temos a moda en torno a pi cuartos, no caso 2 temos a moda en torno a 3 pi medios. Entón, parece que tamén neste caso o momento do día xoga un papel clave no comportamento das pulgas. Ben, remato xa co exemplo que vos mostraba antes da distribución dos terremotos. O que fixemos foi, a partir desas ubicacións, vale, dos terremotos, estimar as distintas rexións de elevada densidade coa metodoloxía plugin. Mostróvolos aquí nunha animación e ao lado están, no plano. Como podedes ver, a zona de máis elevada concentración correspóndese coa cor azul máis intensa, e tomei aí un valor de tau igual a 0,9 e correspóndese coa intersección das placas euroasiática e africana. Entón, esa sería a zona máis riscosa en canto a ocorrencia de terremotos. Aínda así, o resto de contornos, de curvas, sírvennos para facernos unha idea da distribución no globo terráqueo destes eventos, de acordo? Ben, con todas estas ferramentas de estimacións de rexións de elevada densidade estamos construindo un paquete que imos chamar HDIR, e non só vai conter estas ferramentas. Estamos preparando, por exemplo, isto que vos mostro aquí, que son scatter plots no caso circular e no caso esférico,
que dadas mostras, neste caso de tamaño 50 e 1500 respectivamente, representan en distintas cores os puntos de acordo coa rexión de elevada densidade a que pertencen, según os valores de tau que proporciona o usuario. De acordo? E nada máis. Moitas gracias pola vosa atención e isto é todo.